e encántame esa portada dese libro. Porque é moi identificativa, non? O libro titúlase La ilustración en la revista Nos, de María Vitoria Carballo Calero, e realmente unha terceira edición. Este libro publicouse por primeira vez no 1983, Logo, pero esa primeira edición foi un pouco de agasallo, entón digamos que chegou a poucos sitios. Houve unha segunda edición con tirada pequena, pero bueno, a tirada esgotouse, polo menos ese si sí chegaron, sí, chegaron a, a máis xente. Que... <laughs> e agora, pois, eh, co gallo do, do centenario, do centenario pois volven a sacar esta edición. La, la a verdade sen... que a edición está en concreto é moi bonita, é unha edición moi no, Xa, xa estou vendo que si sí, polo menos no exterior, ademais identificativa total desa sí. de, pues, de esa eh... revista como digamos que o volven a reeditar porque eu diría que forma unha parte importante da historia da ilustración, en concreto a historia da ilustración aquí en Galicia, pero efectivamente da historia da ilustración en xeral. Vanguardistas. Eh, eh... Uh. Falanos, eh... das distintas etapas desa revista, porque ten unha etapa ourensán que foron os primeiros, non sei si 15, si 18 números, logo a etapa coruñesa que foron do 1987, e a etapa compostelana que foron xa ata o 144 que creo que foi cando rematou non? E, que podemos decir da revista nos? Pois dirixida por Vicente Risco aquí en Santiago eh, publicábase na editorial nos de Ansel Casal 155. e bueno Pois eso, un percorrido por todas esas ilustracións que foron saindo ao longo deses anos nesta revista. Eh, e eh, ademais, os que ilustraban, os que facían as ilustracións, que seguro claro, que te, claro. teremos... Tarde. Sí, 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 bueno, aquí ven todo perfectamente detallado. Moi, sí, sí, eh, entón, eh, creo que para os que diso interesa a xeración nos, a revista nos, que significou moito na cultura galega, e sigue significando, porque é un piar de todo o que agora, agora facemos ou nos identifica como moi noso. E cre os creo... que lle gusta a ilustración. E os que lle gusta a ilustración. <laughs> bueno, pero mira, os que lle gusta a ilustración é tamén, aunque non che... Bueno, o, o, que entra por os ollos é bonito, sempre gusta sí, a todo o mundo. E exacto. creo que isto valle valle agradar a moita xente. Pero ademais tamén é eso, a, a, a acercarnos a esta xeración o que facían nesa revista, porque xa se dixen ao principio, creo que son vanguardistas e, e únicos, así que xa saben, e, a revista nos en ilustracións.